Chamada Ai, mamaxiña que medo. Ai, a que mí que me importa. Nico, Nico. Ai, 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 vaia trompada levei. Ai, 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 teño que reparar a vasoira. Xa hai tempo que falla o tren da serraxe. A miña vasoira vai vella como a min. Calqueira día morremos as dúas afuciñadas. Ai, vou ver onde caín, a ver se acertei co sitio. Anda, se non trouxen as gafas de cerca. Vou preguntar a esta xentiña. Vostedes, isto é Salundes, non, si? No. Sí, isto é Salundes. A mí non me engana un pipiolo calqueira. Ai, ai, dóeme o lombo. Voume sentar neste curruncho mentres agardo polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos. Vimos contar unha historia, ai, mamasiña, que medo. De meigallos e pantasmas, de vampiros e morcegos. Ruxe, ruxe na negrura, ai, mamasiña, que medo. Remirado e relambido, neste arrepiante castelo, vive o xigante Xuvenco, ai, mamasiña, que medo. Ten Xuvenco grandes dentes e grandes ollos funestos. Ten voz de trono arrepiante, ai, mamasiña, que medo. Cando sei a noite pecha, sei o Xuvenco famento. Papa o primeiro que atopa, ai, mamasiña, que medo. Logo de papar a xente e co bandullo xa cheo, déitase cun ollo aberto, ai, mamasiña, que medo. Pasexando todo o día este xigante noxento quere engulirnos a todos, ai, mamasiña, que medo. Quen atope co xigante pode facer testamento. Nós fuximos por se acaso, ai, mamasiña, que medo. Alá vai. Va, andrómenas, paparruchas. Quen se vai creer semellante parvada? Nós. Como? Creédesvos semellante historia? Sí. Pero que clase de xente vive neste lugar? Se ese conto non asusta nin os nenos de chupeta. Oh, canto aburreme. Sodes todos uns cagainas. Sí, señor. Uns cagainas aparruladas, uns papalestóns, uns paifocos, uns... Alto aí, un momentiño. Desculpe vostede, señora, pero non imos permitir que unha forasteira veña a facer a chufa á nosa conta. Sí, porque vostede é unha forasteira. Ben se ve que se fose de aquí non andaría tan arrinchada ni tan chacharacheira. Nin tería a lingua tan afiada. Sí, señora, que os habitantes todos presentes deste lugar ben sabemos que o xigante Xuvenco non é un conto. Ai, non digo o seu nome, que me dá un desmaio. Ai, sí, sí. Cando oigo dicir Xuvenco, dáme unha comechón. Ai, sí, sí. Parade, que se dicides Xuvenco, espirro e non dou parado. Ai, sí, sí. Eu he dicir Xuvenco a chorar os sete chorores. Ai, sí, sí. Alto! Un momentiño, que se tenedes pensado pingar o moco moito tempo, podedes aforrar o traballo. Non soporto os melodramas. E que vén sendo vostede se non é moito preguntar? Oh, disculpen, que non me presentara. Chámome Celidonia Colondra e son bruxa profesional. De aí que non me asustan as historias de ogros nin xigantes por moi lambóns que sexan. Oh, unha bruxa! E como foi que caeu por aquí? Víronme caer? A miña vasoira vai vella, pero o piloto automático aínda funciona de maravilla. Foi dicir, vasoira, Salundes, e caer xustiño aquí. Vos sería aterrar o mellor que caer, pero que se lle vai facer? E por que quería vir xustamente aquí? Pois verá, todo o mundo sabe que de cando en vez as bruxas facemos unha xuntanza coa lúa chea e esas cousas. Sempre buscamos un lugar solitario como este. Inda que chegar foi un barullo. O tráfico polo ceo anda cada vez peor. Avións, satélites e toda esa ferrallada voando por aí solta. E menos mal que cheguei a primeira. De seguro que as outras aínda están nun atasco. Pois sí que é curioso, porque aquí hai tempo que non chegan visitas, nin os mosquitos veñen. Moito mellor. A mí aseguráronme. Sempre van xuntos, uns e máis os outros. E nunha noite de blusas non hai nada máis molesto que os mosquitos e as fotos dos turistas. Acógre, señora bruxa, que aquí deses turistas non lle hai, non. Pero como vai habelo se os primeiros que chegaron eran uns mampáns? Si, ao ver o castelo dixeron: "Oh, wonderful", e alá foron. Pobres turistas, o xigante papounos a todos. Xa o decía eu, mira que pasar as vacacións no bandullo dun xigante e se cadra estaban de lúa de mel e todo. Alto, un momentiño. Queren dicir que o do xigante de verdade? Si. Pero alguén tendrá que facer algo para resolver o asunto. É o rei? Teredes un rei que vos defenda? No, a ese papouno tamén. É o alcalde? É o garda do tráfico? É a presidenta da APA? Papounos a todos! A todas as autoridades? Carafio, pois si que ten bo dente, don Xuvenco. E agora que pasa? Tededes medo tamén ao cura? Non, o cura papouno hai tempo. Esa campá que pusemos na porta do xigante. Sérvenos de aviso cando sae do castelo. E máis vale correr, porque lle aseguro, señora, que o xigante tanto lle ten un menú cama outro. Na merenda de onte pilloume os catro porcos que tiña. E bebeu os 20 bocas de viño que guardaba eu na taberna. E gracias a que estábamos agochados, que senón, hoxe non quedaría de nós ningún oso para rillar. E que facedes aí parados? Correde! Eu non dou moito creto a esta historia, pero, polo si ou polo non, non vou agardar aquí a que chegue un xigante. Así que arranca, vasoiriña. Oh, dixen arre, vasoira. Agora que chega o xigante, non arranca. Oh, que fas aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante Xuvenco? Vaite, fuxe. O xigante non sei, pero ti si que eres grande. Va, eu son un simple morcego do castelo. Pois se o morcego ten ese tamaño, non quero nin pensar como será o xigante. O xigante é descomunal, faise noite só coa súa sombra. E tiveches sorte ti hoxe, porque o meu señor, o descomunal xigante Xuvenco, está doente e non pensa deixar a cama. Mandoume xa a min para ir buscar un doutor. Ai, meu pobre, e cal é o mal que padece? Non che vou dicir, os informes de saúde son confidenciais, e máis tratándose dos informes de saúde dun xigante, que logo todo se sabe e pérdeselle o respecto. E xa está ben de tanta tarola. Veña, é urxente localizar un médico. Médico, un médico! Hai algún médico na sala? Como vai haber un médico se o papou o xigante hai 3 días? E de sobremesa papou o boticario. E agora que vai facer vostede? Non sei, vou aviado. O caso é que o meu señor, o descomunal xigante Xuvenco, precisa axuda de contado. Está moi maliño. E vostede non é por molestar, pero coa pinta que ten, non será unha bruxa. Si, señor. E vostede é moi agudo. Pero se pensa que podo ter un remedio para seu xigante, vai dado. Son vella e desmemoriada. Non me lembro das recetas de meigallos nin de bebedizos máxicos. Ademais, teño as miñas ocupacións. Imos facer unha noite de bruxas e casualmente por alí veñen as miñas comadres. Celidonia, a miña comadre, Celidonia Colondra, a veterana de todas as meigas chuchonas. Hola, boas. Hola, chicha! Canto tempo? Pero é esta pequena chicheta? Si, é a mesma, pero xa non é pequena. Vai crecida. E esta é a súa primeira noite de bruxas. Ten unha ilusión de vece por aprender o oficio. E por que leva esa pinta? Oh, xa sabes, a xuventude de agora. Ademais, fai carreira nunha universidade estranxeira. Chincha, non me veñas a min con esas parvadas, que as bruxas non vamos por aí con cursiños de inglés. Falamos todos os idiomas dende o primeiro día. Acouga, madriña, que os meus estudos céntranse nas novas tecnoloxías. E se cadra, o día de mañá entra na Citroën. Porque díxoche comadre Celidonia que as bruxas coma nós temos xa pouco futuro. E menos imos ter se ficamos aquí paradas. Alá arriba hai un xigante, e se o deixan, papa o mundo enteiro. Así que arranca tú a vasoira e ímonos voando. Non pode ser, Celidonia, o que eu dicía. Non somos nada, non teño vasoira, non pasou a ITV. E a túa chincheta? Onde vai a túa vasoira de voar? Ai, madriña, aínda non teño idade para o carné de conducir. Perdoen, pero vostedes veñen a falar de vasoiras e aquí o que hai é unha emerxencia médica. E por moi chochas que estean, as bruxas sempre traballaron na rama sanitaria. Así que agora mesmiño veñen comigo ao castelo e preparen un bebedizo máxico que poña remedio ao mal que padece meu señor o colosal o xigante Xuvenco. Alá arriba! Nin de broma. Non hai ascensor, non hai vasoiras de voar. E quen me di a min que non nos vai engulir en canto cheguemos? Pois que queres que che diga, Celidonia? Nestes tempos que corren, no que todo é de mentira, a min pícame a curiosidade por ver un xigante auténtico. Se cadra é un príncipe enmeigado e se lle dou un bico de amor, pode que volva ao seu tamaño natural e case comigo e... Ai, nena, que parvadas se che ocorren? Deixa, son cousas da idade do pavo. Veña, imos as tres na túa vasoira. Mecánico, un mecánico! Isto é unha emerxencia. Hai algún mecánico na sala? Aquí mesmo, señoras. Taller Ferraganchos, servicio de grúa, concesionario oficial Chambón. Cal é o problema? O problema son os amos. A miña vasoira vai vella e non quere voar. Imos ver. Motor de arranque estragado, tren de aterraxe escachado, depósito de combustible bota por fora e o máis grave, hai piollos! Ah, iso é normal. Hai quen ten un gato ou un can. Eu teño piollos de toda a vida. O caso é que non o podo amañar, son 30.000. Pois con 30.000 piollos, se os poñemos a todos de acordo en dar un chimpo ao mesmo tempo, aínda podemos subir ao castelo. Boa idea, Chincha. Alá imos. Piolliños todos. Unha, dúas, tres. Celidonia, mete a segunda. Eh! E quen me paga o meu desplazamento? Dereitiñas ao perigo. E axudadas polo vento. Chegan as tres bruxas tolas. Ai, mamasiña, que medo. Ai, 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 que golpe! E un dente menos. É a noite de bruxas máis emocionante da miña vida. Morcego, e onde é que está ese príncipe enmeigado de xigante? Non é un príncipe meigado, é o meu señor o descomunal xigante Xuvenco. E advírtolle, mociña, que non lle gustan os bicos nin as carantoñas. Ai, picoume un bicho. Sería o dos piollos. Non, Chincha, semella picadura de mosquito. Vanme encher o corpo de espullas. Ai, picoume a min tamén. Demo de mosquito. Se cadra non é un mosquito. Pode ser un príncipe meigado que semelle un mosquito e... Oi, Chinchetiña, escoita ben a túa primeira lección nunha noite de bruxas. Os príncipes emeigados non existen, porque as bruxas temos máis que facer que ir emeigando e desemeigando a realeza. Así que se queres seguir brincando mosquitos, xigantes ou morcegos, alá ti. Pero eu, se ves ese mosquito, esmago sin mirabentos. Buah, o meu príncipe mosquito esparangullado. Celidonia, muller, non sexas tan bruta coa rapaza, que está sensible. Que é a idade do pavo, recontra. Pois que aprenda dunha vez que somos bruxas e que ao público anunciámoslle unha de medo. E que a pouco que me descoide, isto convértese nun melodrama. Remataron xa a discusión? Pois vale, vou buscalo. O meu inmenso señor, o xigante Xuvenco. Vale, vale, aquí agardamos. Ai, que emoción. Que besta horrible estará diñas de aparecer. Ai, mamasiña, que medo. Miñas donas, meus señores, aquí chega o meu titánico señor, o xigante Xuvenco. Que? Que xigante vostede? Que broma é esta? Non é broma ninguna. Eu son o xigante Xuvenco e a miña doenza é esta, estou encollido. Oh! Lavaríase moito. Eu por eso non me baño nunca. Non, señora, non. Foi así, sen máis. Espertei pola mañá e xa estaba pequerrecho. Xa ven, nin xigante nin nada, estes calzóns están encollidos. Está clarísimo. Antes era vostede un xigante porque lle chucharon o sangue e agora volve ser un príncipe, un príncipe normal. Pero que di esta tola? Eu son o xigante Xuvenco e non un pitiminí de príncipe. É a idade do pavo. Vale, pero eu preciso ser un xigante de novo. Eu non consinto que me tomen o pelo. A ver, que remedio traen para min? Ai, meu neniño, hai 30 anos levábamos toda clase de bebedizos máxicos. Agora só temos pastores da reuma. Para a vesícula, Para o mal de amores, Para o colesterol, para o ácido úrico, para o acné juvenil. Basta! E o termo co caldiño quente. Para xigantes encollidos non levamos nada. E mira que tiña eu ganas de ver un xigante de verdade. Oh, morcego, bota fóra da miña vista toda esta cacharrada e fai que se vaia aquí esta tallo de tolas. Ai de min, que desgracia. Se cadra, eu podo atopar algo. Non, filliña, non. Que vas poder atopar ti se aínda es moi nova? Non. Ai, Os cambios... No, aún Sí. non. Os cambios de tamaño son os máis difíciles de bruxería. Nos meus mellores anos preparei moitos bebedizos de agrandar e encoller xigantes. Pero agora de vella vou desmemoriada. Non me lembro de recetas de meigallos nin de bebedizos máxicos. Imos, que aquí non pintamos nada. Pero eu domino as novas tecnoloxías e casualmente levo aquí na miña maleta un ordenador portátil do máis xeitoso. É o último descubrimento cibernético, o máis avanzado do mundo da robótica. Oh, será para botar o mal de ollo, non si? Non, chámase oculistus, todo sabe e todo pode ver, dende as cousas máis grandes ata as máis microscópicas. Domina todos os datos, toda a sabedoría. Non sei, a min as cousas modernas. Oh, e ten mando a distancia. Canta atrapallada inventan hoxe en día. Ocus listus conectado, sinalar opción. Primeiro plano tipo Xuvenco, describir problema. Tipo xigante con encollemento agudo, causa descenso do volume do seu sangue de orixen parasitaria. Que ben fala, non entendín nada de nada. Está claro, Ocus Listus di que ao xigante lle chucharon o sangue, por iso encolleu. E quen foi o chuchón, eh? Quen foi? Game over. Vaia, xusto agora quedou sen batería. ¡Ja, ja, ja! Así que hai alguén neste castelo que anda a mollar a palleta conta miña. Vou dar contigo, bicho piolloso, sexas quen sexas e te agaches onde te agaches. Ti, non sexas fantasma e deixa en paz a esta xente que me están a botar unha man. Meu pobre, vai coller un trauma. Non será el o que lle chucha o sangue? No, no, as fantasmas son espíritus puros e non se alimentan. Pois está ben lucido para ser un espírito puro. Se cadra é o espírito puro dun príncipe meigado. Maldita idade do pavo! O pavo. Anda, se xa é medianoite. Boas noites! A ver se outra vez fan menos barullo, que así non hai quen pegue ollo. Se cadra unha fiesta. che tiña, que Ramiro é como se fose o seu príncipe meigado. Agora de vella a idade do pavo, non? Un momento, un momentiño. E quen lle deu permiso a vostede para instalarse aquí? Por moi inofensivo que sexa, o castelo é meu. Vostede perdoe, pero eu pensei que isto é un turismo rural. Nada, nada, fora, fora, que isto xa parece un hotel. Adeu, Ramiro! Adeus, Ceidonia, rogarei por ti, levareite no meu corazón. Celidonia, muller, ten. Ai, síntome nova despois de encontrar o meu amor. Celidonia, muller, ten un pouco de sentido, que xa non es unha mociña. Ai, pois eu síntome como unha rapariga. Se ata me lembro da maneira de facer o berredizo de agrandar xigantes. Oh, axiña morcego, trae de novo os cacharros. Ánimo, Celidonia, xa estou lista. No termo do caldiño quente, bota un chisquiño de xabón de lagarto que boa falta lle fai. Engádelle un pouco de laranxa de metilo, unhas bágoas de cocodrilo e chaclán, xa está. Que boa pinta ten! Uaf! E teño que beber esa porcaría. Si, pero hai que deixalo un pouco de repouso. Non vai fallar. Hurra! Somos bruxas outra vez. Ja, ja! Eu vou ser de novo un terrible xigante. Alto aí! Pensas seguir por aí papando xente? Non aprendiches nada de toda esta historia? E que tiña que aprender? Eu fun sempre un xigante canalla malvado. E non me veñas ti agora con leccións. Eu son como teño que ser. Pois todo o mundo aprende algo. Eu hoxe aprendín que un xigante ningurrias coma ti non merece ter amigos que lle boten unha man. Acouga, chichetiño, que en canto beba o preparado, vaise converter nun xigante grande de corazón. Como que de corazón e de corpo? Non te queixes, a grandeza de corazón é o mellor que pode ter unha persoa. Ben mirado, levades razón. Eu vivía sempre aquí só co meu morcego. Calqueira día papábao tamén. E agora teño o castelo cheo de xente que me axuda. Xa non preciso bebedizo, porque xa noto como vai agrandando o meu corazón. Buah, quérovos moitísimo a todos. Morcego, baixa a Xalundes e dille a todo o mundo que veña, que xa son boa persoa e grande de corazón. Si, señor Xuvenco, que enorme corazón. O que eu temía, xa se montou o melodrama. Vai ser mellor que leve o bebedizo á cociña, non vaya a ser que se esparexe polo chan. Nada, nada, Xuvenquiño, cando queiras xogar ao dominó, xa sabes onde estamos. E cando teñas fame, vas ao mercado como todo o mundo, e xa está. Socorro! Hai un mosquito na cociña! Pois esmágao! Imposible! Un bebedizo! Ja, ja! Agora vai ser un mosquito grande de corazón. Estaba bo ese caldiño. E non terán por aí outro para semeigar un príncipe convertido en mosquito? No. E aquel xigante larpeiro, co seu corazón inmenso, fíxose home de proveito, mamasiña que escarmento, e poñan moito cuidado, que anda por este colexio un mosquito chuchonero.